Aprobada por asentimento, unanimidade. Punto segundo, señor secretario. Dar conta das resolucións ditadas pola Alcaldía e os seus delegados no ano 2026 enumeradas do 2026-00-4 desde o 395 ao 998. Punto seguinte. Proposta de denominación do Auditorio de Ferrol como Auditorio de Ferrol Álvaro Lamas. Moi ben, moitas grazas. Teñen todos os grupos, unha dilixencia incorporada por, dous datos, fundamentalmente o número correcto de comparecencias, que foi 2.248. É a aprobación definitiva xa. Votamos, entón. Votos a favor. Aprobado por unanimidade dos grupos Partido Popular, Partido Socialista de Galicia, Bloque Nacionalista Galego e Ferrol en Común. Seguinte punto. Dar conta do informe de morosidade e do período de pago correspondente ao segundo trimestre de 2026, de cumprimento de prazos da Lei 15/2010. Para a presentación do informe ten a palabra a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde, bos días a todas e a todos. Saudamos a todos os que nos acompañan e tamén aos que nos escoitan neste pleno de agosto. Neste punto, damos conta da puntualidade nos pagos. E o que xa ven sendo habitual neste concello, se cumple os tempos e se cumplen os plazos. E cada vez os datos pois son mellores. Tanto o plazo económico como o plazo legal se cumplen holgadamente, sendo de 43,54 días e de 19,03 días respectivamente. No segundo trimestre pagáronse casi 1.000 facturas, como ven sendo habitual, e crecendo cada trimestre, tanto en número como en importe, pois cada vez hai que pagar máis facturas, posto que cada vez se fan máis cousas, máis proxectos, máis obras e máis servizos. No segundo trimestre, estas 1.000 facturas foron de máis de 12,5 millóns de euros. 12,5 millóns de euros se pagaron no segundo trimestre. O doble que no primeiro trimestre. E o Concello conseguiu pagar todas esas facturas en 7,16 días menos que no primeiro trimestre. Permítanme repetir este punto. O doble de importe en 7 días menos. Como sempre digo, as contas sempre reflexan os feitos. Vostedes contaban contos, e contos era o que reflexaban as súas contas. Este goberno suma feitos e por iso as contas son claras, saneadas e serias. Mentras neste pleno se falaba de non cumplir, agora falamos de seguir mellorando plazos e seguir traballando para ter unha administración eficiente e eficaz. Estamos en plazos mínimos históricos. O Concello de Ferrol está a pagar as súas facturas en tempos récord, case a metade do tempo establecido. E iso, como non, pois é unha boa noticia para os provedores e para os pequenos autónomos que cobran as súas facturas en tempo e forma. E que temos que pensar neles, porque forman parte do tecido productivo da nosa cidade e da nosa comarca, e moitos son pequenos e medianos negocios pois que así non teñen que recurrir aos seus bancos pois para pedir préstamos, como sucedía antes, nos tempos en que ninguén quería traballar para o Concello de Ferrol porque tiñan que levar casi unha vela a chamorro para cobrar as súas facturas. O Concello dá a imaxe que merece Ferrol, unha imaxe seria e unha imaxe de xestión. Ferrol está de moda, Ferrol está crecendo e Ferrol merece ter un concello que funcione. E xa remato, queda moito traballo por facer.
non hai que pararse a ver os nuevos e vos datos, porque, como di o refrán, camarón que se duerme, la corriente se lo lleva. Atrás quedou o refrán do pasiño de buey que non levaba a ningunha parte. Todos os proxectos están en marcha, algúns xa terminados, outros executándose e outros comenzando xa. Queda moito camiño por diante, como sempre decimos, queda moito traballo por facer e seguiremos traballando por Ferrol e seguiremos traballando por todas e por todos, sempre que os veciños e as veciñas así o decidan. Moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira de Facenda. Señor Suárez. Bueno, pois moi bo día a todos e todas, compañeros e compañeras de corporación, e a toda a xente que está presenciando este pleno de forma presencial, que non é moita, ou de forma virtual. Bueno, máis alá do aliño da ensalada que sempre lle bota a señora Sanjurjo, dicindo as falacias típicas de que as empresas non querían traballar para este concello e todas estas historias, únicamente pois, poñer en valor o traballo dos funcionarios e funcionarias públicas que fan posible cumprir con unha regla que, bueno, ten o seu nacemento no señor Montoro, que xa sabemos as ilustres medidas que tomou tan beneficiosas para as facendas locais. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos e todas. Bueno, no Grupo Socialista queremos comenzar recoñecendo o principal, ¿no? Que o Concello cumpre neste segundo trimestre tanto o período legal como o período económico, non? Polo tanto, estamos ante un resultado positivo e alegrámonos especialmente pois polos autónomos e polas empresas que traballan para o Concello e, por suposto, felicitamos o persoal municipal polo traballo. Tamén é certo que o goberno municipal lle costou prácticamente 2 anos consolidar esta tendencia. E máis, le costou prácticamente 2 anos cumplilo por primeira vez. Pero unha vez acabada esperamos que se manteña, que continue mellorando nos próximos trimestres. Ao fío do que decía o señor Suárez, non minta, señora Sanjurjo, aquí as empresas sempre quixeron traballar cos gobernos anteriores. Non sei de onde saca vostede eso. E, por certo, revise os datos de cumprimento dos PMPs do goberno anterior e verá como son similares ao do goberno actual. Vostedes con maioría absoluta e 11 asesores, nosotros en minoría. Esa era a diferencia. Bueno, e non todo é maravilloso, señora Sanjurjo, porque aquí nos larga o seu plurirreportaje, pero, home, o período de pagamento aumentou en 4,36 días, polo tanto, bueno, hai que telo controlado respecto ao primeiro trimestre. Tamén aumentaron as facturas pagadas fora de plazo. No primeiro trimestre foron 62 e neste son 191, é dicir, 129 facturas máis. E en termos económicos, o importe abonado fora de plazo son 518.000 euros, de 518.000 euros do trimestre anterior a casi 2,5 millóns. Polo tanto, aínda cumprindo o indicador global, prácticamente unha de cada 5 facturas pagadas durante o trimestre foi pagada fora de plazo. Polo tanto, todo non é maravilloso. A 30 de xuño permanecían pendentes 372 facturas por 2,74 millóns de euros, delas 43 por un importe de 253.531, xa superaban o prazo legal. O anexo económico tamén permite observar algúns casos concretos que merecen, bueno, polo menos seguimento. Por exemplo, aparece unha factura de 48.000 euros con 82 días de espera, ou dúas facturas de 16.000 con 95, ou outra de 8.288 con 97, ou unha que ten 1.302 días de espera, que nos gustaría saber que pasa con ela. Por lo tanto, señor Sanjurjo, non todo é maravilloso, como vostede o pinta. Se un ven aquí a dar conta do PMP, a mellor podía dar conta un pouco de todo, non só da parte boa. Son exemplos puntuais, non pretendemos convertelos nunha emenda á totalidade, pero serven para lembrar que unha media positiva pode convivir con empresas e profesionais que soportan atrasos importantes. Por iso é necesario seguir mellorando os circuitos internos de tramitación, conformidade e pagamento. De feito, das facturas pendentes, 127 aínda non chegaron á tesorería.
Isto indica que non todos os atrasos se producen no momento de pagar, tamén se producen na tramitación. Pero, máis alá destes datos, queremos facer unha reflexión política constructiva. Un bo período medio de pagamento debería ir acompañado dunha execución presupuestaria igualmente positiva. Pagar correctamente é unha parte importante, pero non é toda a xestión. O Concello debe pagar en prazo, pero previamente tamén ten que tramitar contratos, executar os investimentos e poñer en marcha os proxectos comprometidos coa cidadanía. E aí é onde seguimos tendo preocupación. No primeiro trimestre de 2026, de máis de 68 millóns de euros previstos para investimentos, apenas gastaron 517, o 0,76%. Esperamos que esta situación cambie de maneira significativa durante o segundo trimestre, porque sería unha boa noticia que a mellora do PMP estivese acompañado dunha boa execución presupuestaria, que sería, pois, ver investimentos na rúa, non? Non queremos facer sangue nin negar os datos positivos, reconocemos que o Concello cumpre e que neste trimestre aumentou considerablemente o volume económico pagado. Pero tamén, como decía antes, debemos advertir que aumentaron os días do período legal. Por eso a nosa posición é clara. Valoramos positivamente o cumprimento, pedimos que se corrixan os atrasos concretos e esperamos que a boa evolución da tesorería se traduzca tamén nunha execución orzamentaria decente. Por eso, señor Sanjurjo, non todo é maravilloso. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora Sanjurjo. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois efectivamente, non, eu alégrome de que o señor Fernández Beceiro, pois por primeira vez, despois de máis de 3 anos, pois que se teña mirado o informe e que por fin neste punto pois me fale de algunha factura, non? Pero bueno, revise vostedes os datos, porque no seu goberno pois non cumplir era o normal. Eu sí que o revisei, o teño no meu ordenador, todos os datos de todos os trimestres dos últimos 10 anos. Revise o vostede se quere, yo paso gustosamente. Esa factura de 1.200 que leva 1.200 e pico días, a conozco perfectamente, de feito lle podo decir para a súa tranquilidade que se pagou a semana pasada. Era unha factura de 302 euros, falo de memoria, non sabía que me iba a salir a colación hoxe. É unha factura de 302 euros que tiña, vendo o seu mandato, tiña, bueno, algún problemiña, pero xa conseguimos, por fin, solucionalo. E como digo, xa está pagada a semana pasada. Entonces, no próximo PMP xa non aparecerá esa factura. Non sei se escoitou o que lle dixen antes, pero que, bueno, que se pagou neste segundo trimestre máis de 12 millóns e medio de euros, o doble que no primeiro trimestre. E todas esas facturas de 12 millóns e medio de euros foron pagadas en 7,16 días menos. Como sempre digo, as contas reflexan os feitos. Non como cando vostedes estaban, que as contas reflexaban os seus contos, porque contos era o único que contaban vostedes. O PMP é o mínimo histórico que se recorda neste Concello. E iso se poñan vostedes como se poñan e argallen o que argallen, reflexa a xestión e o traballo serio que levamos facendo estes 3 anos no goberno desta cidade. E non é mérito meu, por suposto, eso non teño nin que decilo. Simplemente é o resultado natural da boa xestión deste alcalde ao frente do seu equipo. Todos traballamos a unha, cos nosos acertos e cos nosos errores. É un feito que os proxectos están en marcha e que Ferrol vive outra etapa. Unha etapa de crecemento e unha etapa de futuro. E así quero terminar a miña intervención neste punto, invitándolles unha vez máis, como cada pleno, a sumarse ao novo Ferrol, porque esta cidade nos necesita a todos e a todas, e este novo Ferrol, aquí nadie sobra e fai falta o traballo de todos. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Fernández Beceiro. Nada, dúas puntualizacións. Bueno,
nada, nos subimos a ese ferrol fantástico que nos di a señora Sanjurjo por pagar as facturas en prazo. Noraboa por pagar as facturas en prazo, que, por certo, é un precepto legal, De todas formas, mire, quería facerlle un apunte. Leva vostede aquí 7 anos, me parece, se non me confundo. Todavía non aprendeu a facer réplicas sin facer referencias personais ou descalificacións, porque na súa réplica sobraba decir que non me leo o informe do PMP. O sabe perfectamente que o leo sempre e que o trago preparado. Por lo tanto, deixese de referencias personales, de descalificacións. Faga a súa crítica política ou a súa loa política e deixese desas historias. Moitas gracias. Creo que está xa suficientemente debatido. O PMP do segundo trimestre de 2026 e pasamos ao punto número 5. Proposta de aprobación provisional da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa do cemiterio. Para a presentación da proposta, ten novamente a palabra a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Pois outro dos proxectos importantes deste mandato é a ampliación do cementerio e a construción de 1.500 novos nichos. Ferrol crece e a población aumenta. Por iso é importante acompañar este crecemento ampliando os servizos. Cando se crece en poboación, pois tamén aumentan as necesidades. E o que ten que facer un goberno responsable é acometer as inversións que permitan un crecemento ordenado e cubrindo as necesidades dos veciños. Por iso, este alcalde decidiu construir 1.500 novos nichos, invertindo 1.300.000 euros nesta obra. Isto é a primeira vez que se fai neste concello. Este concello viviu sempre en penuria, en vilo, coa angustia da escasez de nichos, e solo se podía atender o día a día. Agora isto vai cambiar por fin, e agora se poderá atender as necesidades da xente que queira dispoñer antes. Levábamos, xa digo, moitos anos con problemas pois para acceder aos nichos. Recibimos a moitos veciños que nos trasladaban a súa intención de adquirir algún nicho pois por motivos familiares ou para deixar os seus trámites feitos. Recordo en concreto unha entrevista que tivemos o teniente alcalde Maiseu. Recibimos a un veciño pois moi preocupado porque quería agrupar os seus familiares. E non podía, pois porque non había nichos á venta. Pois agora este veciño e os que o necesiten poderán cumplir o seu desexo e poder agrupar as súas familias nestes momentos pois delicados das nosas vidas, non? Este é un tema sensible, por eso, molestoume un pouco ler na prensa as declaracións do señor Fernández Beceiro sobre este tema, non? Non todo vale para facer política, señor Beceiro, sobre todo política basada en mentiras, que o único que busca pois é confundir a xente. Todos os titulares dun nicho non se verán afectados en ningún sentido. A proposta solo afecta aos novos titulares de nichos. E as tarifas vixentes son de 1990, do ano 1990. Pasaron casi 40 anos. E non se modifica agora, nesta ordenanza, non se modifica o precio de ningún servicio. Se manteñen todas as tarifas. Hai unhas 40 tarifas por servicio de cementerio e non se modifica ningunha. E se dá a casualidade que o importe dos novos nichos coincide co importe de 1990 actualizado ao IPC. Faga o cálculo, señor Beceiro, que seguro que non o fixo. Temos os precios dos nichos máis baixos que en cidades como a Coruña e máis baixos que en Narón, por decir, pois, concellos próximos ou veciños. Vostedes, ademais, construíron uns nichos en zonas verdes. Tanto falan das zonas verdes, tanto falan do medio ambiente, tantos falan das árbores, e vostedes construíron nichos en zonas verdes. Estropearon zonas
abertas con césped. O sea, fixeron ceísmo. Escangallaron o cementerio municipal que é de todos os veciños e as veciñas. E en vez de aproveitar o espacio, meteron unhas filas ali no medio e medio nas zonas que estaban destinadas a césped e zonas verdes. O que facemos nós agora é optimizar o espacio, incorporando unha cuarta ringleira de nichos, optimizando así o espacio disponible e dando resposta á demanda dos veciños que, como dixen antes, cada vez é maior. Nos construímos os novos nichos na ampliación prevista dende o ano 2015, que está o proxecto feito dende o ano 2015, e vostedes, pois, como outras moitas cousas, a deixaron nun caixón, e só repercutimos o coste real, que é o que exixe a lei, o coste. E antes de escribirlles aos periódicos, señor Fernández Beceiro, entérese. Infórmese dos precios dos nichos noutros concellos e noutras cidades. Infórmese dos custos da construción dos nichos e entérese dos procedementos que establece a lei. Moléstese en mirar a memoria e aí verán todos os documentos xustificativos. Eu a teño aquí. A memoria económica financiera sobre o custo e a xustificación. Léala, faga o favor. E como dixen antes, e xa remato, todos os titulares dun nicho non se verán afectados en ningún sentido. A proposta só afecta aos novos titulares de nicho. E en canto aprobemos esta ordenanza, poderemos poñer a disposición dos veciños unha remesa de novos nichos que levan moitos anos pedindo. Sempre os invitamos a participar no avance de Ferrol e aquí teñen outra oportunidade máis de contribuir, de remar xuntos e axudar a atender a petición dos veciños. Ou poden seguir intentando bloquear o avance como levan facendo estes 3 anos. Moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Señor Suárez. Bueno, creo que os relatos están moi ben para vostede de contos. Eu prefiro relatos, que é unha palabra máis bonita. Pero, primeiro de todo, isto parece que nace dunha reunión do tenente do alcalde e a concelleira cun veciño que quería agrupar os seus familiares, entón se construen 1.500 nichos. Evidentemente, todos os proxectos levan polos trámites administrativos e contractuais un tempo de desenvolvelos. Moitos dos proxectos que están agora paralizados se inaugurarán no vindeiro mandato, como é lóxico, como é natural calquera administración. O mínimo sería, xa que vostede tanto fala de remar conxuntamente, recoñecer o traballo previo que se fixo para que esta obra sexa unha realidade, non que naceu da nada, senón que, como o finalmente recoñeceu, é un traballo continuado dende o ano 2015. O certo, é verdade, é que na campaña electoral o actual alcalde prometeu e xurou que non iba a subir ningún imposto ou taxa municipal. Isto xa está máis que incumplido cos comedores escolares, coa taxa da auga, coa taxa de recollida de residuos, co recibo da contribución e agora coa adquisición de nichos. A realidade obxectiva é que un nicho na terceira ringleira, na antigua zona do cemiterio, custaba 400 e pico euros e agora na cuarta ringleira costa 852 euros. Esos son os datos reais, fríos, crudos, e que logo podemos analizar como cada un queira. Creo que, xa que falan de axudar a xente, ademais das promesas incumpridas que están desenvolvendo en materia tributaria fiscal, que lles gusta moito recibir cartos, pero pouco dalos, cabe recordar outras promesas. Teño aquí un recorte que busquei para ver cando dixera o señor Rei Varela que non iba a subir as tasas, tributos e impostos, falaba de recuperar os comedores senior, falaba de dar axudas a xente nova a fondo perdido de 3.000 euros para quenes quixeran emprender un negocio, falaba dun plan retorna para xóvenes, falaba de apoio de 600 euros ás familias. Bueno, todo isto son medidas que quedaron no limbo, pero de recaudar sí que non se olvidaron. Por lo tanto, bueno, podemos facer toda a política, como di a concelleira, que parece que non lle gusta facer política que queiramos, pero os datos reais, fríos e obxectivos é que custa o doble prácticamente
adquirir un nicho nun cemiterio municipal de Ferrol, nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bo día a todos e a todas. E saudar as posibles persoas que nos poidan estar vendo a través de a sede electrónica. Eu creo que hai algunhas evidencias. A primeira é que a cidade de Ferrol existe unha demanda, creo que xa de certos anos, de ampliar o cemiterio municipal. O problema é que, como en outras ocasións, o Partido Popular convirte esas necesidades en negocio. E esta é outro exemplo máis. Vostedes justifican a súa proposta cando menos en un argumento que é bastante discutible e é o valor de mercado de isto que vostedes nos traen hoxe en esta proposta de modificación de ordenanza. O valor de mercado de algo tan singular como pode ser un nicho nun cementerio municipal. Que vostedes cuantifiquen ese valor de mercado cun informe que xustifique estes incrementos exponenciais é bastante discutible, porque, sinceramente, decidir o que vale un nicho é unha decisión bastante aleatoria. Isto é como decidir canto vale a Catedral de Santiago. Bueno, pois vale o que nós consideremos que ten que valer. E o segundo motivo polo cal a decisión de incrementar de maneira tan significativa o custe de acceso a este servizo é que este é un servizo básico. É un servizo municipal que debería ser prestado con ese fin, non co fin de facer negocio con todos os servizos públicos municipais, porque creo que deberían empezar a entender que non todo é susceptible de comprarse e non todo é susceptible de venderse. Tendo en conta isto, vostedes fannos unha proposta na cal o prezo destes nichos se incrementa, como xa dixen, de maneira exponencial. Xa se fixo mención en este pleno. A terceira fila deses nichos, unha fila que ademais é preexistente, incrementase nun 100%, nun 99% respecto do seu valor inicial. A primeira nun 69% e a segunda nun 60%. E exclusivamente porque vostedes deciden implementar unha fila máis. Por tanto, é obvio e é obxectivo que vostedes incrementan de maneira moi importante o custe de acceso a este servizo básico e a cobertura desta necesidade da veciñanza de Ferrol. Tamén é certo, a pesar das afirmacións que se fan por parte do Goberno, de que os cambios de titularidade vanse incrementar. Porque é certo que vostedes non modifican a porcentaxe que se aplica, que é fundamentalmente un 10% para as herdanzas e un 25% para o cambio de titularidade, pero modifican o prezo base e, por tanto, tamén se incrementan. Pero, ademais de todo isto, o que creo que é significativo nesta ordenanza, sobre todo desde unha perspectiva de concepción política, é o que introducen vostedes no artigo 8, e é esta posibilidade de que o prezo neses procesos de supostas concesións públicas veña determinado pola proposta económica que se faga. Non din nada máis, pero abren a expectativa a algo que parece tamén moi obvio, e a privatización deste servizo. O feito de que se poidan facer licitacións, non sabemos se individuais ou conxuntas, e que, cando menos, ten dúas consideracións que a nós, cando menos, nos poñen en alerta. A primeira, racha o principio de equidade. É dicir, poderás acceder a un nicho ou a este servizo si ti tes máis recursos económicos. E o segundo, abre a porta e establece un risco evidente de especulación, porque tal como vostedes están propoñendo esta ordenanza, a posibilidade de que se liciten un conxunto de nichos ao cal poidan acceder empresas ou mesmo funerarias queda aberta. Creo que isto, ademais,
é unha novidade, non só na cidade de Ferrol, sino na maneira de xestionar este servizo. E sumado á evidencia do incremento dos prezos, que exista esta directriz política, esta idea que acompaña a ordenanza, creo que manifesto cal é a súa intención. Por último, lamento, ou creo que cando menos, se vostedes quixeran facer un traballo con certa rigurosidade, deberían ter en conta a situación económica de todos e de todas nós, da veciñanza de Ferrol, e establecer porcentaxes ou baremos de custe en función dos recursos económicos, creo que tampouco estaría ademais nunha ordenanza municipal que modifica a que hai a día de hoxe. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Señor alcalde, en campaña electoral o Partido Popular prometeu reducir impostos. Antes de gobernar, vostede mismo proponía baixar o IBI do 0,63 ao 0,60 para, abro comillas, aliviar a presión fiscal aos ferroláns. Isto decía vostede no ano 2021. Pero chegou a alcaldía e fixo exactamente o contrario. Subino ao 0,69, un 10%. En febreiro de 2025, o señor Feijóo anuncia bonificacións do IBI nas cidades gobernadas polo Partido Popular. Pero en Ferrol non houbo bonificacións. Houbo esa subida do 10%. O patrón repítese, é o ADN do Partido Popular. Rajoy promete non subir o IBI e fixo unha subida histórica. Feijóo anuncia bonificacións, Rei Varela pide baixar o IBI, pero subiuno. Co Partido Popular, as rebaixas quedan nos discursos e as subidas chegan aos recibos. Subiron o IBI, incrementaron unha media do 40% o recibo da agua, encareceron os comedores escolares, un 20% os almorzos e un 50% os xantares. E agora toca o turno aos nichos municipais, con subidas que van desde o 60% ao 99%, dependendo da ringleira. Na terceira, o precio prácticamente duplícase. O Goberno presenta esta modificación como unha adaptación necesaria pola construción dunha cuarta ringleira, pero podía limitarse a incorporar a tarifa correspondiente. En lugar diso, utiliza a ampliación do cementerio para disparar os precios de todas as ringleiras existentes, incluídas as que xa estaban feitas, que sexan susceptibles de venta, de todas. Non estamos ante unha actualización moderada, estamos ante unha subida abusiva e desproporcionada nun servicio público esencial en un momento difícil para calquer familia. Se vostede xustifica a subida polo IPC, pois, home, penso que haberá máis factores non para decidir unha subida de impostos. Ademais, a proposta non incorpora bonificacións, segundo a renta, nin tarifas reducidas para as familias con dificultades económicas. A ordenanza só contempla a exención por situacións extremas de precariedade acreditadas polos servicios sociais ou exhumacións, pero entre unha familia acomodada e unha situación de exclusión extrema existen miles de fogares que poden non ter capacidade para pagar entre 852 e 979 euros. Para estas familias vostedes non propoñen nada. Pero esta modificación introduce outra novidade aínda máis preocupante. Por primeira vez, habrá a posibilidade de otorgar concesións mediante convocatoria pública e de determinar o importe segundo o valor económico da oferta adxudicada. Xa sei que a lei dice que ten que haber esta posibilidade. A ordenanza non aclara se os nichos ofrecerán individualmente ou en lotes, non exclúe as empresas funerarias ou a outras persoas xurídicas e non limita o número de concesións que poderá obter unha mesma persoa ou empresa. Tampouco establece un prezo máximo nin garante que a necesidade familiar prevalezca sobre a capacidade económica. Non afirmamos que mañá unha empresa vai a obter 100 nichos. Dicimos algo máis sinxelo. Coa ordenanza que vostedes presentan, non existe ningunha garantía que o impida. Se a oferta económica determina a adxudicación, unha empresa ou unha persoa con máis recursos
poderá presentar ofertas que unha familia con ingresos reducidos que non poderá igualar. Nun cemiterio municipal non pode ter máis posibilidades que máis cartos teña. Deben prevalecer a necesidade familiar, a igualdade de acceso e o interese público. E estas garantías non poden quedar pendentes dunhas futuras bases que este pleno non coñece. Dende o Grupo Municipal Socialista solicitamos que retiren a proposta e presenten unha nova redacción que actualice as tarifas de maneira proporcionada, incorpore bonificacións segundo a renda, exclúa as empresas das concesións ordinarias, proíba os grandes lotes e fixe un límite por persoa e unidade familiar. O balance do seu goberno é claro. Os ferroláns pagan máis polo IBI, pola auga, polo saneamento, polos comedores escolares e agora tamén polo cementerio. Vamos a pagar máis, tanto de vivos como de mortos. Prometeron baixar impostos, pero están facendo exactamente o contrario. Xa remato. O cemiterio municipal é un servicio público, non é un mercado. Os nichos deben concederse atendendo a necesidade das familias e non a capacidade de pagar máis. E remato cunha reflexión, chascarrillos, se vostedes queren. Esta ordenanza nace porque o cemiterio incorpora unha cuarta ringleira de nichos. No Partido Popular deben ter mal de alturas. A cuarta ringleira dos nichos é en Madrid o ático de Ayuso. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Turno de réplica, señora concelleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde. Bueno, señor Rivas, unha aclaraciónciña. É unha nova construción. A lei non permite, como de feito vostede mismo dixo, vendelas por debaixo do que costaron. E se o tiveran feito vostedes, pois tampouco poderían poñelo a cobro por debaixo deste coste mínimo, non? Dixen antes, non se modifica o precio de ningún servicio que está na ordenanza vixente dende o ano 1990. E dixen antes, xa solo a actualización do IPC deses 40 anos xa supera este aumento de coste, non? E, bueno, dende logo, señor Fernández Beceiro e o Partido Socialista nesta cidade, pois, como sempre, pois non di a verdade. Queren levantar un bulo con calquer pretexto, agora o pretexto é o cementerio, para confundir a xente e continuar bloqueando o avance de Ferrol, que parece ser que tanto lles disgusta. Vostedes non pensan na xente, pensan en facer a súa política. A nota de prensa que sacou vostede, señor Fernández Beceiro, bueno, pois pide bonificacións. É que xamais se bonificou neste concello absolutamente nada, e non hai antecedentes, nin siquiera conocemos, eu polo menos non conozco casos como o que vostede pide. De todas maneiras, agora hai exencións, e as exencións non se tocan. Nunca houbo ningunha demanda ao respecto, xa lle digo, en fin, cando é que din as cousas que, en fin, cando presentamos os presupostos, señor Beceiro, eu lle decía que collera un boli e un papel, recorda, e que fora apuntando todos os proxectos que levábamos licitados. Bueno, eran moitos millóns, pero bueno, isto é moito máis fácil. Sei que eran moitos proxectos, pero aquí non ten que sumar tanto, só ten que dividir o coste da obra entre o número de nichos novos. E xa yo fago eu. 1.300.000 euros, que é o coste da obra, dividido entre 1.500 nichos novos, pois xa facemos números redondos, sale a 900 euros. Pois este é o precio medio o que van salir os nichos novos. E, efectivamente, señor Beceiro, isto non é un negocio. Isto é cubrir as necesidades dos veciños e dar resposta ao que nos piden, porque este é o noso traballo, atender as necesidades dos veciños e resolver os seus problemas, e iso é o que estamos a facer. Teña claro que na convocatoria se limitará
por suposto, a particulares, teña o claro, é nada de especulación. E que ademais din barbaridades. E outra cousa, e xa remato, a ordenanza, os términos se determinarán cando se faga a saída dos nichos, porque aquí agora, vostede e máis eu, señor Beceiro, non podemos definir nada, non podemos fixar vostede e máis eu agora nada. Lle recomendo que lea a Lei de Facendas Locales, o artículo 16, léaselo, por favor, porque o que vostede pide aquí sería delinquir. Eu sei que vostede non quere delinquir, o achaco ao descoñecemento, e se me permite, lle contesto o seu chascarrillo con unha frase de Groucho Marx. Es mejor permanecer callado y parecer tonto que hablar y despejar todas las dudas. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Dúas cousas, nada máis. En primeiro lugar, respecto das supostas bonificacións en función da renda das persoas que solicitasen o acceso a este servizo, sinceramente, creo que o argumento que esgrime o goberno é bastante feble e bastante cuestionable. Fundamentalmente, vostedes o que nos din é que esas bonificacións nunca existiron. Bueno, pois cada hora que as haxa. O feito de que nunca existiran non quere decir que non as poida haber. Que o problema non está en que non as poida haber, o problema está en que seguramente o goberno local do Partido Popular está de acordo en que non as haxa. En segundo lugar, respecto das condicións dese suposto concurso público para acceder a este servizo e que poidan ser empresas e mesmo funerarias as que accedan a estas licitacións. Ademais de que isto non se limita, creo que hai outro aspecto que é determinante e que sí se incorpora a esta ordenanza, e non creo que o Partido Popular este delinquindo, pero sí é certo que incorpora un criterio que consiste en establecer o aspecto económico como determinante. E isto quere decir que en ese suposto proceso de licitación será o determinante, o criterio económico. Podemos estar de acordo en que sexa necesario desenvolver un concurso público a que poidan acceder os veciños e veciñas desta cidade por outro tipo de necesidades. Pois porque hai unha lista de espera significativa, porque se pode establecer un criterio de acceso en función de renda, pero non, vostedes non establecen criterios deste tipo nesta ordenanza, sino que establecen un único criterio claro e contundente, e é que a adxudicación se fará en función da oferta económica que se propoña. Por tanto, é obvio dúas realidades desta ordenanza. A primeira, que se incrementa dun xeito exponencial o acceso a este servizo, incluso a transmisión a través de herdanza ou doazón, e segundo, que abren a porta a privatización do cemiterio municipal. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, non sei se son tonto, pero me vou facer un pouco o que sí, señor Sanjurjo, vostede que consigue que este pleno ordinario sea ordinario de verdad. Mire, varias puntualizacións. Bueno, xa o dixo o portavoceiro do BNG, as bonificacións nunca existiron, pero se poden facer. Que esa xustificación é totalmente absurda. Vostedes xa lle dixen algunha vez, pensan que isto é unha empresa, unha sociedade, Ferrol Sociedade Anónima, e todo o xustifican na parte económica, pero mire, o cementerio é un servicio público donde ten que haber igualdade de oportunidades, e onde ten que atenderse ás necesidades familiares. Non teñen que cadrar as contras sempre, señora Sanjurjo. Que vostede parece que está obsesionada porque as contas cadren sempre. Os cidadáns despois. Primeiro que cadren as contas. Segundo, fixo referencia a que nós fixemos nichos nas zonas verdes. Mire, revise a hemeroteca e as actas deste concello, porque eu penso que nas zonas verdes empezaron a outros a facer nichos, pero revíseo. Lea, como me dice vostede a min.
Logo, na súa primeira intervención fixo referencia á obra dos nichos. Home, aí debería de pasar un pouco por encima, porque coa calle Rubalcaba compite aí en retrasos. Un ano de retraso tuvo esa obra, nada máis. Nada máis. Tamén poden revisar a hemeroteca. Bueno, outra cousa, sí, mire, tamén na súa intervención fixo referencia que a ordenanza levaba aquí desde o ano 90 que non se modificara por parte nosa, pero, oiga, é que desde o ano 90 vostedes gobernaron 3 veces, a mellor o que tiña que decir é que esta corporación municipal non revisou esa ordenanza, non os de enfrente nada máis. Pero, bueno, volvo a repetir, o cemiterio é un servicio público e así debe de ser tratado. Igualdade de oportunidades para todo o mundo. Gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Turno de... Pois moitas grazas. Turno de peche, non? Moitas grazas, señor alcalde, de novo. E, bueno, pois, xa sabemos que a vostedes, señor Fernández Beceiro, eso de cuadrar as contas é algo que nunca fan. Pero os veciños e as veciñas levan pedindo aumento de nichos para poder xestionar as súas necesidades. Poñemos agora 1.500 nichos novos que se acaban de construir cun coste de 1,3 millóns de euros. E unha sola verdade dicen que esta inversión con esta obra necesaria é a primeira vez que se fai este esforzo para resolver o problema do cemiterio neste concello. É a primeira vez que se fai este esforzo. Ferrol está crecendo e temos que dar resposta ao aumento na demanda de servicios. Aprobamos agora a ordenanza para que os veciños que o precisen podan adquirir un nicho libremente a precio de coste. E pasaremos da situación de carencia de nichos a poder permitir a planificación das familias de forma que se cubra a necesidade dun nicho no futuro. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Procedemos á votación da aprobación provisional da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa de cemiterio. Votos a favor. En contra. Aprobada por maioría de 13 votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e 11 en contra dos grupos municipais Partido Socialista de Galicia, Bloque Nacionalista Galego e Ferrol en Común. Moitas grazas, señor secretario. Pasamos ao seguinte punto. Proposta de aprobación de convenio coa Secretaría de Estado de Hacienda, Dirección Xeral do Catastro, de colaboración en materia de xestión catastral e acordos complementarios. Ten a palabra para a presentación da proposta a concelleira de Facenda. Perdón. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois como xa todos sabemos, cando chegamos estaban todos os servicios sin contrato, fixemos a maior reorganización interna deste concello e acometimos as reformas necesarias para poñelo en funcionamento. Tomamos moitas medidas e entre elas, moi importante, regularizamos todos os servicios que estaban sin contrato dende facía moitos anos. Non quedaba ningún solo servicio que tivera un contrato vixente. Algo tan importante e que levaba tantos anos abandonado, posto que ter o servicio sin contrato implica gastos excesivos, un descontrol no gasto e, por suposto, maiores costes. Por poñer un exempliño do caos e o desgoberno que reinaba, pois nin o papel nin os sobres tiñan contrato. Despois destes 3 anos dun duro traballo e de moita xestión, tanto económica como administrativa, xa podemos decir que a gran maioría de servicios xa teñen contrato e están regulados como manda a lei. Pois, efectivamente, este servizo levaba tamén moitos anos sin contrato e dos poucos que quedaban por regularizar. Por iso, e para conseguir unha mellor xestión, suscribimos un convenio coa Dirección General del Catastro para contar con esta prestación. Este convenio con la Dirección General del Catastro conseguirá unha xestión máis áxil,
máis efectiva e máis eficaz. E por se isto fora pouco, tamén máis eficiente económicamente. O custo da anualidade deste convenio é 38.180,36 euros e se renovará anualmente. Neste importe inclúense todos os medios necesarios para a atención aos veciños e toda a información e axuda para a cumplimentación. O convenio coa Dirección General del Catastro funciona mediante un réximen de encomenda de xestión para a colaboración a través dos medios propios do Estado, que é a Sociedade Segipsa, Sociedade Mercantil Estatal de Gestión Inmobiliaria del Patrimonio. A través deste convenio de colaboración garantizamos a mellor atención aos veciños e as veciñas, que terán a súa disposición toda a axuda e toda a colaboración que precisen nos seus trámites. Terán apoio para os seus rexistros, axuda para a asistencia nos procesos e incluso para a gravación das modificacións dos datos na base de datos catastrais. Tamén contarán con apoio presencial para tramitar os expedientes. Tanto é así que, de novo, e despois de tantos anos, Ferrol contará de novo cun servicio de atención al público presencial. De maneira presencial, os veciños e as veciñas que así o prefiran poderán ter a atención personalizada no concello, con personal especializado que poderá axudarlles nos seus trámites e resolverlles as súas dudas no propio concello, evitándolles así desplazamientos a Coruña ou máis lejos. Ata agora contábamos cun servicio telefónico e de videochamada que funciona moi ben e que é moi cómodo. Por suposto, seguiremos tendo este servicio, tanto telefónico como videochamada, porque cada vez a xente tamén demanda medios telemáticos e cómodos para facer a súa xestión. Pero, tras 40 anos de pérdida de población e de pérdida de empleo, non nos podemos olvidar que Ferrol ten moitos veciños e veciñas maiores que prefiren a atención persoal porque lles dá máis confianza facer os trámites cunha persoa. Este alcalde escoita aos veciños e este goberno traballa para todos e para todas. E agora que Ferrol está crecendo e a nosa población medra e rexuvenece, non nos podemos olvidar dos nosos maiores, aos que lle debemos todo e que somos o que somos porque eles traballaron moito para que nós estemos agora aquí. Moitos veciños e moitas asociacións, en especial as do rural, nos pedían esta atención personal e o noso deber e o noso compromiso é traballar para atender as máximas peticións posibles. E ademais de ser importante para os veciños e as veciñas, tamén é importante para o funcionamento do concello, porque tamén favorece os procesos como os usos do solo, as valoracións, etc. Temas de urbanísticos, de seguridade e de medio ambiente. Por tanto, boa noticia para todas e para todos, e como este é un convenio que se renovará anualmente, iremos facéndolle seguimento e trataremos, como sempre facemos, de seguir mellorando a atención dos veciños e veciñas desta cidade. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Unha vez máis, non deixa de sorprender un punto que evidentemente é positivo para a cidade, se introduza, como sempre, coa prepolítica das faltas de respeto e mentiras habituais, de que non había ningún servizo sen contrato, que todo era un desastre, antes era a noite profunda e agora xa é de día grazas a este goberno. Pero quitando esos, como digo, aliños que nos deixa cada xornada de último xoves de mes a señora Sanjurjo, creo que é positivo, evidentemente, que un convenio entre administracións poda garantir que un servizo público se preste con máis calidade. Entón, nos, dende logo, respaldamos esta proposta, xa preguntamos na comisión, porque non ven recollido no texto como vai ser esa atención presencial. Esperemos que o que se nos dixo se cumpra e que eses 2 días semanais de atención directa á cidadanía se concreten nun futuro próximo, porque, como digo, na proposta que se trae este pleno non ven contemplado.
Por lo demais, evidentemente, calquera servizo que garanta a proximidade, que sexa eficiente, que, ademais, poda servir para formar os funcionarios e funcionarias públicos desta casa para nun futuro poder desenvolvelo directamente, conta con o noso respaldo. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Eu, dúas consideracións. A primeira, respecto de os contratos e as licitacións e toda esta cousa que de maneira reiterada vostedes falan aquí. Mire, eu creo que si facemos unha valoración un pouco global das decisións que se teñen tomado ao longo dos últimos anos, moitos, por non decir case todos, os grandes problemas que ten ou que tivo esta cidade derivan de procesos de licitación que vostedes iniciaron, que remataron ou non, pero que adoptaron vostedes como decisión política, tanto para a xestión do ciclo da auga, como a recollida do lixo, como os custes de electricidade dos edificios públicos e tantos outros servizos. Por tanto, creo que cando menos deberían xa non facer unha valoración crítica dos seus procesos de licitación, que moitas veces son cuestionables non só desde o punto de vista político, sino desde o punto de vista procedimental, sino das consecuencias deses procesos e que levamos anos sufrindo. E en segundo lugar, respecto desta proposta que vostedes nos traen aquí, é únicamente facer dúas valoracións. En primeiro lugar, creo que cada vez máis obvio que é necesario ter unha atención presencial. Porque o feito de que non exista esta atención presencial o que fai é limitar o acceso a servizos básicos a unha parte significativa da poboación e da veciñanza desta cidade. E en segundo lugar, o que lamento nesta proposta é que se partimos desa idea e consideramos que esa atención presencial é fundamental para prestar servizos como este, deberíamos facelo de maneira estructural e permanente. E que vostedes pretenden resolver isto a través dun convenio co catastro para despois externalizar o servizo, pois parece que segue sendo unha perspectiva do problema de carácter provisional. E por iso, estando de acordo na necesidade de que exista esa atención presencial e continuada, creo que o lóxico sería que por parte dunha administración local dunha grande cidade, como vostedes decidiron incorporar a cidade de Ferrol a ese regulamento de funcionamento municipal, debería ter ese servizo incorporado á propia administración local. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, ven aquí este convenio ao pleno. Vostede, señora Sanjurjo, inicia a súa intervención falando dos contratos. Isto é un convenio, non un contrato. Xa que fala dos contratos, quero recordarlle que os sobres os ten sin contrato, Eso que decía vostede que levaban tal, están sin contrato. O contrato terminou en maio. Revise, que vostede parece que tampouco revisa moitos papeles cando ven decir aquí cousas. Entre na plataforma de contratación do Estado e revise. Acaba de licitarlo outra vez. Pero bueno, ademais de ratización, oficinas de turismo, e incluso a grúa, porque a grúa, inda que non é inda que é un servicio público, parece que a xestión é privada. Entonces, revise esas cousas antes de falar. Bueno, desde o Grupo Socialista imos votar a favor deste convenio coa Dirección Xeral do Catastro. Parecenos positivo manter e actualizar esta colaboración que, bueno, xa existía, esta é unha actualización, pero xa había un convenio previo. E si queremos aproveitar esta actualización para facer unha proposta moi concreta, é que apostemos por recuperar e reforzar este servicio como un servicio público, prestado prioritariamente con personal propio do Concello. Porque estamos falando dun servicio que ten unha demanda estable, que afecta directamente aos nosos veciños e veciñas. Falamos de persoas que necesitan información sobre os seus inmobles, facer modificacións, solucionar discrepancias ou calquera xestión relacionada co catastro, non? O propio convenio contempla a atención presencial e telefónica e a asistencia de puntos de información catastral. E creemos
que esta atención debe prestarse por persoal funcionario. Temos, ademais, unha experiencia anterior da que podemos aprender, non? Durante un tempo, este servicio prestouse a través dunha empresa externa, e cando remontou este contrato, pois o Concello tivo dificultades para asumir directamente determinadas funcións, non? Pola falta de personal e de medios. E creemos que precisamente esta nova etapa pode ser unha oportunidade para correxir esta situación. Estamos falando dunha necesidade permanente, pois intentemos darlle unha resposta permanente desde o servicio público, non? Isto non impide que para certos traballos especializados pois se recurra ao externo, non? A apoios externos, non? Por iso, a nosa proposta é sinxela: persoal propio para a atención e o servicio ordinario e apoio externo para aquilo que realmente sexa puntual ou especializado. E o propio convenio, ademais, permite que o Concello desenvolva estas funcións cos seus medios propios. Trátase de coñecer cantas consultas existen, que volumen de traballo temos e, a partir de aí, determinar os medios humanos necesarios para prestar un bon servicio. E hai outra razón para apoiar este convenio. Ter o catastro actualizado é importante para unha fiscalidade municipal máis xusta. Non é simplemente recaudar máis, senón recaudar mellor. É máis xusto. Que os datos se correspondan coa realidade e que cada inmoble pois tribute realmente polo que debe tributar, non? Por iso o noso voto vai ser favorable, pero queremos acompañalo dunha proposta ao Goberno. Aproveitemos este novo convenio para estudar a prestación directa do servicio catastral ordinario con personal propio do Concello de Ferrol, que non sexa simplemente cambiar un convenio por outro, que sirva para mellorar o servicio, que sirva para consolidar coñecemento e capacidade dentro da administración municipal, e que sirva tamén para fortalecer os nosos servicios públicos, porque pensamos que podemos combinar perfectamente as dúas cousas: colaboración coa Dirección Xeral do Catastro e fortalecemento dos nosos propios medios. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora Sanjurjo. Pois moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois, señor Fernández Beceiro, rematei a miña anterior exposición dicindo que este convenio se renovará anualmente e que iremos facendo seguimento e trataremos, como sempre facemos, de seguir mellorando. Bueno, pois esta é unha boa noticia, efectivamente, outro servicio que queda regularizado. Bueno, entendemos que lles moleste cando decimos que estaban todos os servizos sin regularizar. A verdade que eu entendo, porque a min sentiría vergonza de ter deixado todos os servicios sin contrato, pero esa é a verdade. Lles moleste ou máis ou lles moleste menos, pois eu teño que decir a verdade. Miren, este convenio de colaboración coa Dirección General del Catastro é un modelo acordado pola FEM é ampliamente suscrito polas entidades locales. O catastro inmobiliario é un rexistro dependente do Ministerio de Hacienda. E, bueno, se lle surgen algunhas dúbidas, algún tipo de inquedanza, señor Beceiro, non me extraña, porque todo o que depende de Pedro Sánchez, pois pende dun hilo. Non obstante, quédense tranquilos, porque isto está tratado cos funcionarios da Dirección General do Catastro, que son os que traballan e son cos que nos estivemos traballando. Levamos anos traballando neste convenio, sobre todo porque quixemos incluir precisamente a atención presencial aos veciños, e iso non estaba inicialmente previsto, polo que levou máis tempo. Les recordo que a atención presencial ao catastro a pecharon vostedes, acabaron con ela, igual que acabaron con moitas outras cousas que non vamos a desarrollar aquí, pero bueno, lle digo que quede tranquilo, porque como Pedro Sánchez non estivo metido no allo, non se encargou desto en persona, pois puidemos sacar adiante e traelo aquí hoxe resolto, con todas as garantías legais e con todos os procedementos correctamente xestionados. Eu veño aquí a tratar temas serios, así que eu sigo e aproveito o tempo que teño para continuar explicando as ventaxas deste convenio. Esta modalidade de colaboración ofrece indudables beneficios tanto económicos como prácticos. Por exemplo, a exención do IVA para eses traballos é posto que lles corresponde a eles todas as tareas de selección, instrucción, seguimento e control de calidade en todos os traballos.
En fin, estamos facendo o noso traballo, que regularizar os servicios que o Concello presta aos veciños, e ademais estamos mellorando as condicións, posto que estamos facendo o que os veciños nos piden, que é poñer un punto de atención personal para atender presencialmente e axudar a xente, porque este é un alcalde que escoita e este é un goberno que traballa. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Eu quería dar as grazas a todos os grupos polo seu voto favorable. Alguna intervención máis? Pechamos entón e votamos. Co agradecemento do señor Suárez. Moi ben, pois votos a favor. Bueno, vostede anticipouse moito. Parece mentira. Moi ben, perdón, En contra, abstencións. Aprobado por maioría de 21 votos dos grupos políticos Partido Popular, Partido Socialista de Galicia e Ferrolín con 21 votos, supón a maioría absoluta legal. 3 abstencións do BNG. Pois moi ben. Pasamos ao seguinte punto. Desgraciadamente, nin no verán cesan as vítimas mortais por violencia de xénero, pero vamos a dar conta novamente neste pleno das vítimas entre 1 de xaneiro e o 7 de agosto de 2026. Ten a palabra a concelleira de Muller e Igualdade. Moitas grazas, señor alcalde, e moi bo día. Pois sí, efectivamente, como di o alcalde, temos que lamentar novos asesinatos machistas neste mes de agosto. A verdade é que esta labor que me toca facer todos os plenos, pois sento moito, porque non é nada agradable, todo o contrario. As mulleres que foron asesinadas foron Paula, de 27 anos, nai de un neno, foi asesinada pola súa parella en Santander. Laura, de 50 anos, nai de un fillo de 18 anos e de 2 fillas de 14 anos, tamén foi asesinada por súa exparella en Llanes, Asturias. Gloria, de 44 anos, nai dunha nena de 5 anos, asesinada por súa exparella en Murcia. E, finalmente, Melinda, de 45 anos, nai de 3 nenos, asesinada tamén por a súa exparella en Málaga. Amosamos, como ven sendo habitual, a nosa máis absoluta condena a estes asesinatos machistas, e trasladamos a todas as súas familias, as víctimas e sus amistades tamén o noso apoio e solidaridade. Moitas grazas. Moitas grazas, dada conta, pasamos ao último punto do orde do día, rogos e preguntas. Non foron registrados neste mes de agosto, polo tanto, levantamos a sesión agradecendo a súa asistencia e participación neste pleno.